da actualidade audiovisual con Adrián Iglesias e Irene Fernández. Moi boas, chicas. Hola. Que tal, chicos? Mira que cada vez as presentacións as fas mellor, Cristina. Eu non sei como fas. Ai, É porque estou un pouco aburrida, entón quero facer algo distinto. Que vale. E tamén é o rolliño así da música da intro que che Claro, é que- motiva. chegamos Sí, a aí bailar. bailando. E a presentar Bailando, pasando día en bailando. galego, que mona. Bueno, que tal, chicos? Que traedes para Pois comezamos moi intensos porque hemos tenido que resumir un pouquiño os estrenos desta semana e tamén da que ven. Claro. E ven bastante cargadiña porque non teño ningún, nin dous, nin tres, senón 4 estrenos para vos. Bueno. Vale, entón rapidiño así para... E ademais son todos bastante interesantes. intensos tamén. Sí. Para Mola. comenzar, este día 14 temos Máquinas Mortais, dirixida por Christian Rivers, igual os sona máis Mortal Engines ou Mortal Machines, porque creo que no trailer mantuveron o rótulo en inglés, que tras unha catástrofe mundial, a humanidade viuse na necesidade de adaptarse e crear xigantescas cidades móviles que avanzan consumindo povos máis pequenos para abastecerse de recursos. Pero o destino dun rapaz das clases baixas de Londres e unha fugitiva pode cambiar o curso desta historia. El canal de pode cambiar o curso. Non sei se vistedes, bueno, o tráiler botaron ata por televisión, porque No, non me o produtor é Peter Jackson, que é o de tamén fixo do Señor dos Anillos, o Hobbit. Foi produtor, non foi director nin realizador, pero a Bueno. verdade é que é unha película É a que importante. pon do productor, no. Sí, esa. Vale, home. Visualmente é bastante Visualmente impactante vai o ser trailer. moi Xa sei impactante cal porque sí. hai diñeiro e hai Ai, notase, veña. Cada notase que o diñeiro produtor- Pero a bueno, casa. non nos Peter queixamos. Jackson ten cash. Ten ¿no? cash. Ten cash. Vale. Estás invitado, Peter Jackson, cando ti Cando queiras. queras. E o teu Eu cash. tamén, Eu tenho aquí cash a... tamén. Por que non pode ser produtor de Radio Escaparate? É que a ver esa pregunta. Hai que ver. verdade. Bueno, Bueno, que máis? Pero non que pasa máis? nada, que temos unhas cámaras maravillosas e unha produción audiovisual increíble. Exacto. Pero bueno, seguimos entonces tamén cos superheróis porque temos a Aquaman, dirixida por James Wan, e a historia máis esperada logo da Liga da Xustiza, porque bueno, era un dos personajes que salvaba a película, onde coñeceremos en detalle a historia protagonizada por Jason Momoa como o mítico héroe acuático. E non sei que esperades desta película, se ven, se mal, se... Eu, sinceramente, nada, porque non son moi fan dese tipo de pelis, pero debe estar moi ben. eu tampouco son nada de ciencia ficción e Superhéroes. superhéroes. Vinme os Deadpool. Vengadores porque Cachimans tiña con que- traxe non. Deadpool, non ese son- sí que É que non son. ese chico é o de Xogo de Tronos, Sí, ou non? sí, O sí. forte este. Mazao. Sí. Bueno. E ti que esperas? A ver, é que todas estas películas de DC así máis superhéroe clásico de Cachimán con traxe. Cachimán. Sí, de chamolle Cachimán É porque son verdade, cachimáns todos. Cachimán. Superman é un Cachimán. É un Madre cachimán. mía, como inflou o tipo a Apolo e a Spiderman gimnasia. non tanto, eh? Spiderman non, porque é- é un flacucho. estilo é de de héroe Marvel diferente. e notase que intentan facer algo máis diferentiño. Pero bueno, a verdade, non sei, eu espero unha peli así de superhéroes. Eu o único que me dá xenérica. curiosidade é ver como fan as escenas debaixo da auga. Sí, eso Ah, sí. pode ser, Sí, claro. porque polo demais, o sea, por curiosidade de ver como se ven, se ven moi falso, como debe ser que Non estén creo. falando debaixo da auga, Claro, certo. pero bueno. Que máis, que máis? Logo temos o regreso de Mary Poppins, dirixida por Oh. Rob Marshall e encarnada por Emily Blunt. Blunt. Volve a niñeira máis famosa da historia do cine e outros personaxes inolvidables, cheos de fantasía para cuidar da seguinte xeración da familia dos Banks. Que guai. A mí sorprendeme moito, pero é dicir que ao ver o tráiler, quen que non me iba a gustar, pero dime moita nostalgia ver as flores animadas en 2D Ai. e ver como cuidaron esa estética. Non o vi no a, tráiler. a protagonista está nominada a un Emmy. Vino outro día, así que pois. Ah, sí? Facelo A teño que verdade é facelo que ben. ten que ser, cando che dan un papel deste estilo, ten que ser unha responsabilidade enorme, porque di, vas facer a Mary Poppins, e dis, ostras, Que é un Cumples- papel moi coñecido por todos, sabes? Claro, que é claro. algo que Cumples é as expectativas de supercomplicado. moita xente. Claro, totalmente. Hai que vela. De feito, bueno, non ten que ver, pero, por exemplo, para Christian Grey estiveron meses facendo o casting do protagonista porque ninguén terminaba de gustarlle a De todo o convencer, mundo. Claro. É que é moi difícil, moi difícil. Ujú. Pero E logo, para rematar, temos, eu estou moi emocionada por esta película, e A volvemos ver. cos superhéroes porque temos Spider-Man, un novo universo, Oh, Dios. dirixida por Bob Perchietti e Peter Ramsey. Por fin chega unha das películas de animación máis esperadas do universo dos superhéroes, mencionar tamén o trailer de Infinity War, que saiu esta semana como mini noticia, a mí deixoume chorando, pero bueno, ese é outro tema. Esta vez protagonizada por Miles Morales e outros moitos what if, non sei se sabedes o que é un what if no Non. mundo de... Vale, Non.
É moi importante saber que estes universos de cómics que xa tenen tantos años están protagonizados por distintos universos, en plan, distintas versiones da mesma realidade, porque a lo largo da historia se crearon distintos what if, en plan, que pasaría, por exemplo, se hai un what if moi famoso, sí, que What pasaría? if? Claro. Se en lugar de morrer os pais de Batman, morrera Batman, o neno, o pai convertirase en Batman e a nai no Joker, por exemplo. Ui. Que heavy. Entonces hai un montón de universos diferentes Qué guai. protagonizado por distintos Spidermans, o nada máis famoso se que aparece, que pasaría se Gwen, a chica rubia de Spiderman, fose Spiderman, o Spider-Girl. Por Que exemplo. guai. Buena Mola. Entonces, Sí, é como que no, sí, a nesta ver, película con unha animación preciosa conversen distintos universos e temos diferentes Spidermans xuntos. Ujú. É o mítico interactuando. meme de un Spiderman e outro en plan. Sí, sí, tal cual. A verdade é que a animación é preciosa, está toda feita iso en 3D así moi cuidadiño, moi cómic, moi rollo cómic. A verdade é que tira moi por esta estética, non sei, estamos emocionadísimos. Queremos ir a vela xa. Sí. Cando Vamos cando allá. estrea? 21 a semana que ven, o venres da semana que ven. Despois de exames e todo, así que perfecto. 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 Unha cita especial. Con nos. Eu tamén quero ir con vos. Vamos todos xuntos. Imos todos, veña. Que máis, que máis? Pois pasamos agora a videoxogos e xa temos en riba o Nadal e iso significa que chacachán A deixar a carteira. tempo libre a deixar a carteira en xogos. Pois sí. Vamos facer un pequeno adianto de todo o que nos espera neste Nadal, Vale. porque xa que non podemos cubrir todo todas as semanas, sí. pois vou facer aquí rapidamente, a ver se me dá tempo. Sí. Empezamos con dous indies, cos xoguiños independentes, así máis bonitiños, que temos aquí a volta da esquina, que son Kingdom Two Crowns, que é a segunda parte de Kingdom, un xogo de estrategia e xestión de tempo real, no que controlamos ao rei ou raíña do noso reino. É dicir, imos a cabalo en dúas dimensións, non sei se facedes aí mentalmente, indo dun lado a outro do mapa e xestionando pois o noso reino, como quen di. A verdade, parece un xogo moi bonito, é pixel art, toda a estética é super preciosa. A primeira parte xogueina un poquiño, recomendo, é de usar o coco, é de facer ser un bo rei, como quen di, non como o noso. Custa eso, máis ou menos? Os xogos independentes soen ser moi baratiños, Vale. Sí? non che pasan de Vale. 15 euros ningún. Perfecto. Está ben, está ben. Un regaliño en Navidad. É un regaliño, sí. Ademais temos o esperadísimo Gris, que xa este 13 de decembro, que é unha auténtica obra de arte, ademais feita aquí en España, en Made in Spain. Sí, gris é Gris, de color. como a gris. cor gris. Vale. Pensaba que era gris Como musical. Non. Está elaborada completamente a man e non só a man, senón a acuarela. É un xogo feito a Que pasada. acuarela, sí, Buah. está Que feito. traballo. Fase tras fase Exacto. deleitáranos coa historia de Gris, que é unha moza perdida tras vivir unha experiencia traumática na súa vida que pouco a pouco nos revelará utilizando o seu vestido como forma de comunicarse con nós. Esta bueno, ten xa boa pinta, veremos. É moi bonito. É moi bonito. podemos Que xogar a demo. bonito. Estivo sí. moi ben. Ah, Sí, todo o estivo mundo ben. pode xogar a demo. Inda non. Nos poidemos porque fomos a un evento aí, Ah, por mí Sodes un pouco. afortunados, Sodes chicos. pero moi bonito, a verdade, é Tedes recomendadísimo. imaxes para ver como é a toda a Exacto. animación. E que aparte hai. está Por feito internet. aquí en España que Made in Spain. Que eu vou no mellor. comprar de cabeza. Sí, Oh, que ben. Sí. un regaliño para o Nadal. Ademais, como novas novísimas, xa pasaron esta fin de semana os Game Awards, como xa dixera. Ah, sí? E a parte dos premios, o que gañou God of War, o xogo do ano, fronte a Red Dead Redemption 2, que era este western de vaqueros do que tamén xa É tiñamos verdade. falado. Houve outras sorpresiñas, que o mellor xogo independente o gañou Celeste, que Celeste é unha Gris e celeste. Celeste, vai de cor esa cousa. Sí. É unha aventura de alpinismo na que Madeleine, unha mociña, tamén é un xogo así pequeniño, de idade descoñecida, decide escalar Celeste, que é unha enorme montaña que, según Sí. contan as lendas, pois axuda aos aventureiros a encontrarse a un mesmo. Ai. Ela, por motivos tal, decide porse a escalar a montaña. A verdade é que flipei, non coñecía o xogo, mira, Que profundo. Xa Eu o recordoume a Heidi, non sei por qué. pois Tipo, algo así, sí, algo así. Unha nena, unha montaña. É un plataformas pixelar moi ben feito. Sí. Así que a ver que tal. É moi bonito, e gañou o xogo independente do ano, así que outro E máis non que español, comprar, non? outro máis a isla. No, este canadiense. Ai, Canadá. Teñen máis que yo- montañas por aló. Bueno, aquí tamén temos moita. Manzaneda. Hombre. Manzaneda, bueno, facemos un que se chame Manzaneda. Bueno, Como a Cris unha aventureira a escalar o monte de Manzaneda. eu que son, entón. Eh, Eu a... Eres Pedro, como Heidi. Ti esa conselleira que vai seguindo a Bueno, Cris. Vale. Chicos,
Ata ano que ve. Si, ata o ano que ven. Ai, Dios mío. Bueno, a ver Ai, cando ma. nos vemos, non? Malo será. É home. verdade. Malo será. Sí, A ver, sí, a sí, ver. Que acabe o ano. A ver, a mellor. Seguramente. Temos vida faremos máis aquí aló destes micros. Festiñas de Está para a Navidade. Vale. Chao, chicos. Grazas, chicos. Moitas Chao. grazas. Así que